coa chegada da primavera, non é raro que nos atopemos cunha serpe, non só no campo, senón tamén, ás veces, nas zonas urbanas ou dentro das vivendas. Sen pretender ser alarmistas, todos sabemos que poden ser velenosas ou non, pero as que aparecen na nosa comunidade adoitan ser pequenas e non presentan risco. Aínda así, se atopamos unha, o máis importante é intentar manter a calma e afastarse delas. Máis problemático cando aparecen no interior das viviendas, pode ser algún caso puntual. Espertan medo e receo, pero semella que as serpes galegas non son tan perigosas como as pintan. Velenosas ou non, ante a dúbida, o máis importante é contactar cos servizos de emerxencia. Se non somos un experto do tema, é mellor manter a distancia e avisar a 112. Se non se senten ameazadas, non adoitan ser perigosas, así que o máis importante é manter distancia e calma. Se o encontramos dentro dunha vivenda, dentro dunha bodega, pechar a porta e as fiestras e dar o aviso e manter a calma, polo xeral, non suele ser perigosas. As serpes non pican, teñen dentes e morden, pero a posibilidade de sufrir unha mordedura é pouco probable. Con todo, un consello se nos vemos afectados. Temos a posibilidade de collela, atrapala ou de sacarse unha fotografía para ir a un centro médico que verifiquen se realmente simplemente unha mordedura, como pode ser de calquer outro animal, ou se é unha serpente velenosa, pois tratar co antídoto correspondente.